todos, damos vos a benvida, abrimos vos as portas desta casa, que é a Residencia Literaria 1863, que foi aberta hai xa 2 aniños, inaugurada, bueno, un ano foi cando, hai un ano que foi cando foi exactamente inaugurada, como unha residencia pensada para escritores e escritoras de todo o mundo, para que podan concentrarse no seu traballo de creación. É unha iniciativa privada, no que é o proxecto da miña vida, e no que estamos moi orgullosas e felices de que entre a colaborar a Secretaría de Cultura, que vai ser a primeira administración, a primeira institución galega que vai apoiar esta residencia chamada Residencia Xacobeo. Exactamente, sí, bueno, moi bons días tamén a todos e todas, pues bueno, eu obviamente estou encantado de poder estar na casa de Yolanda Castaño, nesta segunda casa, nesta residencia literaria, que efectivamente naceu, como o seu propio nome indica, como un lugar que atendese a persoas vinculados co mundo da literatura, da creación, e neste caso o que fixemos foi, pues, a través da Xunta de Galicia, poder chegar a un acordo con Yolanda Castaño para que xa o primeiro proxecto que se vai facer pola nosa colaboración da Consellería de Cultura, pois esa precisamente unha residencia literaria vinculada co ámbito da traducción. É dicir, esa residencia xacobea vai permitir que unha persoa traductora, un traductor ou unha traductora de calquera parte do mundo e de calquera lingua, como lingua activa, poida estar aquí, nesta residencia, aquí no corazón da cidade da Coruña, durante un mes, traducindo unha obra da literatura galega en galego a lingua en que esa persoa, en que ese traductor ou traductora, pois esa traductor ou teña a súa actividade traductora. É dicir, que, por lo tanto, imos facer con esta actividade a posibilidade dunha maior difusión da literatura en galego, da literatura galega en galego, facilitando esa, como digo, esa ferramenta tan importante que é esa persoa traductora poida estar directamente aquí e seguramente, dependendo obviamente da obra que escolla para traducir, pois, se se trata dun autor vivo ou dunha autora, pois que poida ter capacidade tamén para interaccionar con esa persoa da cal vai traducir o libro del ou dela ou a súa lingua. É, por lo tanto, como vedes, unha residencia literaria no sentido máis clásico, de unha residencia de traductor, neste caso, de traducción, pero obviamente co impacto que pensamos que vai ter na difusión internacional, na proxección exterior da cultura galega, especialmente das letras galegas e da literatura galega. Obviamente esta é unha iniciativa de Yolanda Castaño para esta residencia literaria na que estamos, 1863, que nos pareceu que encaixaba perfectamente dentro do contexto xacobeo no que estamos. Como sabedes, un xacobeo que, por mor da situación na que andamos xa desde case un ano, vai ser 21-22, co cal aí temos máis proxectos en carteira, ademais desta residencia xacobea, que, por certo, creo que non o dixemos, que sería no mes de maio, é dicir, a persoa que vai estar escollida para esta residencia saberase, pois, seguramente a finais de marzo, se todo vai ben, e no mes de maio fará esa residencia durante todo o mes de maio aquí na cidade da Coruña, en Galicia, en definitiva. E, como digo, esta é unha primeira iniciativa de colaboración no marco do xacobeo, que terá outros froitos que anunciaremos próximamente e que, se todo vai ben, que agardamos que sí, poida ter continuidade noutras anualidades. Así que, bueno, estou encantado. Por suposto que doy os parabéns a Yolanda por esta iniciativa, poder estar aquí, poder ter esta residencia é un esforzo, sabémoslo perfectamente, un esforzo difícil, en situación normal e tamén en situación extraordinaria, e bueno, estou evidentemente tamén encantado, tampouco vou ocultar que sexamos da Xunta de Galicia a primeira administración que colabora con esta residencia, que cerra este acordo de colaboración e que vai permitir, en definitiva, pues, como dicía antes, esa maior proxección das nosas letras e da nosa literatura. Non sei se deixamos algo no tinteiro. No, sí, dende logo, despois de ter albergado a escritores dende Filipinas, a da República Dominicana, dende Xeorxia, os Países Baixos ou Bolivia,
pois é unha sorte poder colaborar tamén dende logo con unha institución galega e os agradecidos somos nós, non? Dende logo o Xacobeo e o Camiño sempre trouxo toda a influencia cultural para o noso país e disto se trata tamén, ao fin e ao cabo, non? As persoas que queiran participar, que queiran solicitar esta residencia, poderán concorrer en concorrencia competitiva, hai que dicir, enviando as súas propostas até o 12 de marzo. Tratarase de enviar unha sinxela memoria de proxecto, capaz de explicar cal é o plan de traducción literaria, o seu currículum e unha mostra do seu traballo. Nomearemos un comité de avaliación que co seu criterio escollerá a persoa merecedora e o que consideren o proxecto máis viable, interesante, enriquecedor, e esa persoa pois será galardoada cunha estadía dun mes nesta residencia literaria, como vedes, pois, un apartamento do século XIX, construído precisamente no mesmo ano no que Rosalía de Castro publicaba os seus cantares galegos, non? Considerado, por tanto, o ano do noso rexurdimento literario. Permitirá estar no corazón histórico da cidade da Coruña, unha cidade, ademais, cunha rica vida cultural, e terá un acceso prioritario a un montón de vida cultural, por suposto, acceso limitado a bibliotecas, museos, visitas guiadas. Sempre os nosos residentes teñen entradas para o teatro, para a Orquesta Sinfónica de Galicia, todo dende logo dentro das posibilidades que a situación sanitaria permitan. E desde logo, como ben dicía Anxo, se traduce a persoa viva, terá ese acceso máis doado, máis en contacto directo, e se se trata dunha obra dun autor ou autora falecido, tamén contará con un montón de bibliografía. Temos a Biblioteca da Diputación a 7 pasos, temos a Real Academia Galega a moi poucos metros, un montón de referencias bibliográficas ao redor. Será, creemos, unha magnífica oportunidade, como dicíamos, para ampliar as fronteiras e levar facer a literatura galega viaxar ata moi lonxe, podendo traballar precisamente dentro do contexto cultural no que esa obra foi producida. Efectivamente, permanecer atentos, porque prontiño anunciaremos novas oportunidades que revertirán non só en autores estranxeiros, senón tamén en autores ou autoras galegas. Daremos máis información pronto. Moi ben.